Estamos desexando escoitar Que pasa ahora? as 5 de Vilares. Ai, pensei que me tocaba cantar ahora a dos satélites. Dixen eu, menos mal que non, Dalle. Medo temos. Pois, tras este breve impás, imos coa sección favorita, daqueles que teñen sección favorita, as 5 de Vilares. Ah, que sí, público. Eñe un aplauso moi grande para a vosa sección favorita. E hoxe traio información de última hora porque se alguén non o soubo este mércores pasado houve unha eclipse en Galicia. Houve unha eclipse entre as 8:28 e media tal e deixounos estampas históricas como esta que están a ver. Aí estamos, esa imaxe fermosa da Torre de Hércules, claro. E me pasou unha cousa, porque Galicia ten estas cousas. Xerme, a eclipse vai deixar unhas imaxes espectaculares, ese aro solar. Eu estou en Santa Cristina, ali en Oleiros, dixen, pois, vou no ver. E un minuto antes, pero hasta entón víase bastante, xusto un minuto antes de que cubrir a lúa o sol, non se pon unha nube diante, ó. Dixen eu, pois é bonito ver como escurece todo, dixen, pois tiña que ser así, estaba de ser así. É che complicado, pero, mira, como che por motivos de traballo, dixen che, benvido sexa. É así. Para o próximo eclipse, ojalá non poida velo ben por traballo tamén, que é boa cousa, pero, aparte de imaxes fermosas como esta que estamos a ver, tamén nos deixou imaxes insólitas da xente que tiña moita imaginación. Mirade que aquí advertimos moito que había que usar os lentes especiais, pero aquí a xente inventou trebellos increíbles. Están vendo máscara de soldar, que xa comentamos aquí. Houve o casco da moto, aí están vendo esas caixas tamén que estuveron aí argallando. A verdade é que daba moito. E tamén outra imaxe que provocou a eclipse foron, mirade, que cousa, é que a xente traballe moito a cabeza. Despois tamén foron as imaxes deses atascos precisamente que se produciron en Monforte, en Vigo, en Ordes ou na autopista. Así que nada, a eclipse deixou imaxes de todos lados. Mira, aí está Silvia Jato, porque só en Lugo, ela viu no en Lugo, ali na muralla. Ah, que sí? Riste porque é verdade. Eu estaba na muralla, sí. Sí. Que tal se viu desde ali? Precioso, porque ademais o ceo estaba despexado, era unha gozada, de verdade. A mí impresionoume moitísimo, non agardaba o espectáculo visual tan impactante que foi. Claro. Sí, de verdade. Pois, de Lugo non nos movemos para a seguinte noticia tampouco. Sabes por qué? Porque esta semana en Lugo tamén se viviu outro acontecemento que foi o nomeamento de Fernando Ónega como fillo predilecto de Lugo. A esta homenaxe estiveron a súa muller, os seus fillos, a coñecida Sonsoles Ónega, que tivo que saír do acto pola emoción e polas vaguas cando falou a súa nai, Ángela Rodrigo. E nada, ela lembrou no seu discurso a retranca de Fernando Ónega, o amor pola súa terra, os veráns paseando pola muralla, e en palabras del sempre foi forma parte para sempre dunha cidade na que aprendeu a mirar o mundo e contar a vida. Que é moi bonito, que a verdade é que Lugo é unha cidade que te atrapa, que é así. É de verdade que é unha persoa, porque a min custame moito falar del no pasado, pero que axudaba a toda a xente que traballaba con ele. Impresionante, de verdade. Fernando Ónega, eu creo que pasa como con Pepe Domingo Castaño, é xente que non vai falecer nunca. Porque a radio é sinónimo, eles son sinónimo de radio, e así vai ser. É de gran xornalismo, Dende logo, Exacto. É o que tamén, e agora saímos de noticias así de homenaxe, pero que tamén foi un homenaxe que fixo Xoel López esta semana, porque o Deportivo estreou himno novo. Aí o temos, a ver, entre o público están cuchicheando moito. Este é o himno, se chama Boa Depor, aí está, Boa, creado por Xoel López, o artista coruñés. Están vendo como soa. No videoclipo que se pode ver, pois é todo ese traxecto que fan os seareiros do Deportivo o día de partido ata que chegan a Riazor. E están vendo da fermosísima cidade da Coruña. Así que nada, este ano os deportivistas, despois de tantos anos sufrindo aí en segunda división, en segunda B, ou non sei como lle chaman agora, cada vez poñen un nombre diferente e tal, pois ora volven a primeira división por todo o alto, que é con ese novo himno de Xoel López, que soará este ano en Riazor e que cantarán pois todos os seareiros antes de cada partido. Pois que voen, e que voen moi alto. E a seguinte noticia ten que ver, pois, co paisaxe que temos aquí en Galicia, que claro, aos galegos gustan os pecos de fora cando o descubren é que normal, así lle pasou a revista National Geographic. Pero como non lles va pasar? É que mira, todo que nos visita queda enamorado de Galicia, bosques, ríos, mares. Pois a revista National Geographic incluiu o Monte Louro e a Lagoa de Xarfas como unha das 7 maravillas naturais para gozar deste verán en España.
Ollo, E é que este enclave privilexiado do Concello de Muros ten un interese xeolóxico, unha flora, unha fauna única, pero, sobre todo, unha beleza. Que sorte tela, sobre todo, en Galicia. Aí estamos. E a última noticia, Isa, gustaríame que viñeras comigo, porfa. Eu vou contigo. E é que esta noticia é triste, que esta semana despedíamos a Víctor Coyote, o músico, o artista que foi o creador de moitos himnos da nosa infancia, da xeración Xabarín, así que eu penso que non hai mellor maneira de homenaxear a Víctor Coyote que con este temazo, porque pode ser que estea na NASA ou noutra galaxia, pero sempre con nós no noso corazón. Absolutamente, Víctor. Todo o noso amor. Ai, que grande. É un grande. É un grande, mira, eu estive... Pode ser que non... Mira, é que é mítico. Que é un grande, Eu estive con él no Festival de Cannes, que deu un concerto dentro dun hórreo. Ai, sí. Sí, cousas así, era tan grande que... A mí esta cadilla xa me recorda o bocadillo de chorizo que me facía a miña avoa, que era pequenín. Claro, co isto escoitando de fondo, esperando que empece Son Goku. Son bandas sonoras da nosa vida, non? Sí. E para nós que se sae en galego, pois é unha cousa moi especial, así que... Víctor Coyote, outra persoa que non vai falecer nunca. Exacto, é xente que permanece Aí o con temos. nós para sempre. Como as imaxes que temos gravadas no noso machín,